Que familia, hoxe vamos a aproveitar que temos este horto tan fantástico para sacar un pouquiño de perixel para a nosa receita de hoxe. Hoxe temos un produtazo do que me gusta a min máis, do que eu me sinto máis cómodo, un produto de mar. Vamos a lavar un pouquiño este perixel que está do noso horto e non ten ninguna química, pero sempre, antes de utilizar calquer verdura ou calquer erva, debemos de lavala. Bueno, mirade que produtos temos aquí. Temos un peixe espada, un peixe deses que quitan o hipo. Vamos a acompañalo pois, con unhas pataquiñas, uns allos, un pocoinho branco, unhas ervas aromáticas. Bueno, xa vedes que son ingredientes moi sinxelos que tendes todos na vosa casa e que son moi fáciles de atopar, non? Peixe espada, pode ser outro peixe, que máis vos guste ou que teñades guardado pola casa. Pero me falta unha chispiña, me gustaría darlle a este prato hoxe un pouco máis de cor, un pouco máis de algo de horta, unhas cenoiras. Que vos parece se lle metemos unhas cenoiras e a poder ser unhas cenoiras un pouquiño especiais? A ver se o noso compañeiro Rafa é quen de conseguirnos unhas cenoiras especiais, algo de aquí de Galicia pero que sea diferente e que nos poida complementar neste prato tan bo. A ver, Rafa, capitán, serás quen de conseguirnos unhas cenoiras especiais? Oído en Cotobade, chef, provincia de Pontevedra. Aquí o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E se queres cenorias, pois para darlle un toque especial ao conto, pois eu voume encargar diso, porque aquí hainas moi especiais, e se non saberás. Por certo, xa que estamos na horta, sabedes como se chama o irmán máis porco de Bruce Lee? Xaba Lee. Xa sei que en galego é xabarín, pero o irmán de Bruce Lee chamase xabalí, e punto. Cae la noche y tu cuerpo me conoce, bebé. Yo seré tu lobo, a ver dónde te escondes. Caperucita, deja que yo te coja. Antonio, del Calabacín Rojo, aquí en Cotobade, é un especialista en cultivar como dicilo, hortalizas con certas características, non? Sí. Vin por aí que tes brócoli mini. En este caso, eu quería sorprender a Miguel vindo ata aquí, porque aquí temos cenorias, que característica teñen estas cenorias? Pois estas cenorias son de unha variedade antiga, vale? Son de colores, aparte de traballalas en formato mini. O sea, nos recollémolas así, están moito máis tenras, pódense comer crúas, moito máis doces. Cenorias de cores e mini. Eu sei que o noso chef quería darlle cor ao prato, creo que así que o vou sorprender, xa nos dirá. Que teñen a parte que teñen de especial a parte da cor e do tamaño? A parte, sobre todo, que están cultivadas en ecolóxico, nos non facemos nada que non sea ecolóxico ou biodinámico. Sen químicos. E, sobre todo, esta variedade antiga de sementes antigas que nos costou bastante topalas, traballalas e todo. E a situación xeográfica axuda a que se dé este produto? Sí, nós estamos no Val do Lérez, é superimportante as horas de sol, temos moitas horas de sol, a nosa veiga está en bancais. En bancais. Estos bancais aportan tamén moito calor á terra. Isto lle dá unhas características especiais de minerales, de todo. Como nos gusta a xente do campo que sabe o que fai con formación e que tira do sector primario pa diante, como nos gusta a nós. Hai que tirar. Dime unha receita, como che gusta a ti comer esta cenoria? Crúas, en ensalada. Así? Canto menos enmascare o sabor, millor. Podo probala? Por suposto. Moi doce, sí. Moi fresca e non ten nada que ver coas cenorias que coñecemos, a laranxa, efectivamente, nada. Que está boísimo. Sí. Miguel, compañeiro, aí chas mandamos, espero que che guste a sorpresa e a ver que fai Miguel con estas cenorias. Graciñas por atendernos, a vos. Antonio. Gracias. Gracias, compañeiro. A verdade, canto aprendes indo a buscarnos estes produtos e canto aprendemos contigo. A verdade que é algo espectacular. Son as cenoiras que
bueno, fantásticas. E sobre todo, isto que nos comentas, non? Esta semente recuperada de, bueno, eu creo que todos estes traballos teñense que poñer máis en valor e temos que consumir máis destes produtos tan especiais. Bueno, pois xa temos todos os ingredientes para esta elaboración, que vai a ser, creo que algo saboroso, non o seguinte. Vamos a comezar co que nos vai a levar máis tempo. Porque na cociña temos que organizarnos un poquinho con eso, non? Cas cousas que nos levan máis tempo. Neste caso, vamos ca nosa pataca. Vamos a preparar unha bandexiña destas de forno para poñer a nosa pataca. O forno xa o temos prendido, xa o temos que encendo, porque senón non nos dá tempo a meter ben a nosa pataca e o noso peixe. Vamos a cortar uns anacos así de pataca. Fijadevos así, simplemente cortar como uns riscos, así como uns anaquiños, como esas patatas que vemos, non sei se se pode decir, unhas patacas deluxe, desas que tan de moda están agora, en cambio, na nosa cociña se fixeron toda a vida. Aí temos, vamos a ir colocándoas así. Bueno, non teñen por que quedar todas de pé, pero máis ou menos para que, cando lle botemos agora o aderezo, o preve que llevamos a poñer por riba, pois que colla en todas as patacas, non? Vamos a facelas máis ou menos todas do mismo grosor, para que se fagan todos no mismo tempo. Aí temos. Vamos a encher a bandexiña ben de patacas, porque creo que a pataca, sobre todo cos preves que van a ir aquí, nos vai facer bastante falta. Vamos aí temos. Bueno, tampouco podemos abusar, non? O sea, o que temos é que compensar a nosa alimentación un poquinho con todo. De pataca temos que consumir tamén en certa medida, non? Non podemos abusar tampouco de, inda que sea unha pataca boa, unha pataca nosa, pero ten que ir acorde co que vamos a comer. Non só de patacas se alimenta o home. Ben, xa temos as nosas pataquiñas. Vamos a comezar un poquinho de aceite. Un aceite de oliva, así impregnando toda a pataquiña. Vale, temos o noso aceite. Vamos a poñerlle un pouquiño de sal. Un pouquiño de sal así por riba de todas as patacas. O ter o aceite xa por riba, xa o que conseguimos é que todos estes aderezos que botemos agora, tanto sal como a pimenta, como as cerdas que vamos a botar, pois vanse pegar moito mellor nesta pataca. Vale, un pouquiño de pimenta ben repartida por todas as patacas, que todas collan o seu puntiño. Aí está. Moi ben. Vamos cas nosas ervas. Neste caso, temos un pouco de romeo e un pouco de tomillo. Pero podemos usar a que máis vos guste. Incluso estas misturas que hai que pon ervas provenzais ou, vale, as que máis vos guste, ou se tendes a sorte de ter orto na casa e poder aproveitar e secar estas ervas, pois as podemos botar. En fresco, se as tendes, maravilloso, tamén as podemos botar perfectamente en fresco. A mí me gusta moito o romeo con estas patacas. E sobre todo cando van con carnes, en este caso, como é un peixe tamén bastante potente, similar a unha carne, pois van ir fantástico. Vale, temos o noso tomillo. Con isto é suficiente. Agora que nos quedaría un poquinho de viño branco. Vamos a botarlle un pouco de viño branco por aquí, polo fondo. Aí temos. Moi ben. Perfecto. Pois xa estarían as nosas patacas listas para meter ao forno. Vinde comigo. Temos o noso forno a 200 grados. Metemos as patacas, que nos van a levar máis ou menos uns 25 minutos, 20-25 minutos. Como o peixe vai levar moito menos, por iso metemos de segunda opción. Vamos ao noso coitelo e vamos a preparar o preve do noso peixe. Neste caso, vamos a facerlle un preve aquí, que vamos a triturar para poder botarlo e estendelo ben por riba. Vamos a coller outra plaquiña de forno para poñer o noso peixe. Vale. Temos uns alliños por aquí, un pouco de perixel, e vamos ir botándolle
como neste caso vai todo triturado, non precisamos de picar nada das verduras, nin o allo, nin o perixel, non precisamos botarlo. E máis, o perixel, tal como está así, con esa ramiña, ese talo que ten, vou botar igual, porque para o que é o preve nos vale perfectamente. E non vamos a notalo. Si fose un pouco para decorar follas ou para unhas salsiñas e tal, pois, bueno, igual ya sacaba, pero neste caso, para triturar todo, non é preciso sacarlle o talo. E no talo está tanto ou máis sabor que na propia folla. Vale, eu creo que con 3 dentiños, bueno, voulle botar os 4, que a min o allo me gusta moito. É unha desas verduras que para mí non poden faltar. E fritidos, buah. Eu cando fago calquer elaboración que leva uns allos fritidos, xa fago un lote deles antes, e cando toca botalos, desapareceron a mitad. Bueno, recollemos un poquinho isto. Aí estamos. Vamos a botar aquí no lixo. Vale. O noso perixel, como os decía, enteiro. Rompémoslo un poquinho. Vamos a coller un pouco de sal, un pouco de aceite de oliva. Adimoslle un poquinho de sal, vale? Neste caso, como no preve xa vai o sal, xa non salgamos antes o noso peixe, xa o vamos a incluir dende aquí. Vale, botamos un poquinho de aceite. Aí está. Eu creo que con este vai ser suficiente. E voulle botar unha pizquiña de vinagre, pero moi pouquiño, unha gotiña. Aí está. Sempre nos ven para un tipo destes tipos de peixe que ten un pouquiño de bravío, pode ter un pouquiño de bravío, sempre nos vai axudar. Trituramos hasta conseguir un preve. Xa vedes que vai quedando moi verde, que aínda se noten anacos do perixel, e sobre todo que os allos que queden completamente triturados. Aí temos. Nada. Unha voltiña máis. E listo. Rápido, sinxelo, como a cociña que facemos sempre en Estachebó. Vamos a sacar isto por vertedoiro. E un pinceliño para o noso peixe. Vale. Eu creo que estes anacos, como son bastante grandes, vamos a cortalos á metade, porque van a ser máis que suficientes. Vou coller un pouquiño de papel e voulle sacar o exceso de auga que ten o peixe. Sacamoslle un pouquiño este exceso, vale, para que non nos solte tanta auga. Aquí. Vamos co seguinte, coller outro anaquiño e vamos secando así o noso peixe para que non leve este exceso de auga que ten. Aí está. A verdade é que é un luxo que a cantidade e a calidade de peixes que temos aquí en Galicia. Creo que, aproveitando que hoxe facemos esta elaboración, debemos de poñer un poquinho máis en valor a nosa xente do mar. Esta xente que loita todos os días para que nos teñamos estes peixes, estes mariscos, que poidamos comer e alimentarnos con estes produtos de tanta calidade. Sobre todo, esta xente do mar que anda na altura, que anda a pescar pois polos mares, polos océanos do mundo, e que a verdade é que bota meses fora da casa. O sea, eu creo que é un privilexio para nós, non? Que decir que nós estamos todos os días na casa, que a nosa familia, que estamos que podemos comer, dormir cos nosos fillos ou que a nosa familia, eles botan moitos meses fora da casa, non? De feito, eu teño un curmán, meu curmán Óscar, que estes días acaba de chegar a terra, xa estou desexando velo para darlle unha aperta e bueno, disfrutar con el, non? Porque a verdade que son 4 meses que botan no mar, ten que ser moi duro, non vale calquera para este tipo de traballos. Bueno, vamos ao noso preve, pintalo co noso preve, por aquí,
que tamén non só son eses mariñeiros, non? Na xente do mar temos que ter en conta que temos moita xente traballando para nós, para que nós teñamos estes produtos, as redeiras, a xente que traballa nas lonxas, nas cofradías, bueno, os mariscadores e mariscadoras, non? Que van polo marisco todos os días tamén, non? Igual que os que andan nas artes que van e veñen no mismo día. A verdade que é un traballo moi duro e moi sacrificado. Bueno, damos a voltiña. Pois é cando comades peixe ou comades marisco, pensade que hai unha xente que estuvo traballando toda a noite ou durante moitos días para que nos teñamos este produtazo, non? Vale, xa temos o noso peixe, que como lle vai a levar bastante menos tempo que a nosa pataca, por iso fixemos a pataca antes e xa metemos no forno, non? Agora, cando metamos o peixe, despois xa temos a pataca a medio facer e no momento de sacar xa sacamos todo xunto do forno. Vale, imos levar o noso peixe ao forno. Vinde comigo. Como arrecenden xa estas patacas, que xa temos aquí a medio facer. Metemos o noso peixe, damos a bendición e vamos a continuar co tercer paso desta receita. Este preve que temos aquí no tiramos. Isto é un preve que nos dura un montón de días na neveira. Podemos utilizalo tanto como un peixe, como para uns filetes de tenreira, unha peituga de polo, para un montón de elaboración. Así que no tiramos, que isto podemos aproveitalo. Bueno, vamos a limpar un poquinho. Como sempre vos digo, temos que ter... Miguel. Hola, veciña. Que tal, Isabel? Xa estou lista, Colléchesme aquí limpando. Moi ben. Trae un pouquiño de frío, pero xa estou lista. Frío. Para ir ao mercado. Querías que che trouxera algo. Si, eu vou preguntar. A verdade é que hoxe creo que teño de todo. Deixame dar unha conta. Vou a ir poñendo isto ao lume. Moi ben. E que tes no forno? Ai, hoxe teño unha receita de 10. Teño un peixe espada. Fai un montón que non como peixe espada. Pois teño un peixe espada, pero deses que quita o hipo. Ai, pois fai un lotazo danos, madre mía. Pois sí. Porque, sabes como coñecín? Bueno, como coñecín non, o peixe espada xa o coñecía, pero temos festa gastronómica en Galicia. É que en Galicia temos un lote de festas gastronómicas, De que non teremos festa gastronómica, nós. Pero, mira, que boto de menos, as festiñas, verdad? O baile, as comilonas, esas... Mira, eu a verdade é que me tocou por toda Galicia, ademais, facer un montón de festas gastronómicas. Boto moito de menos de non facelas, non? Agora con este tempo... A ver este verán se ven a da Guarda. Eu creo que sí, a da Guarda, que aí fan varias, unha delas sí que é a do peixe espada. A do peixe espada, lo polo Brán, por xullo creo que é, vexo, a ver, esta niño nos toca e imos, porque mira, eu teño unha amiga que foi unha vez, comiu zorza de peixe espada. E dixen eu, pero iso que é? E daquela fun, informeime e tal, e dixen, pois po ano seguinte fun eu, que quería probar a zorza esa do peixe espada. A verdade é que sí, que o peixe espada, aparte como un peixe moi potente, que casi parece unha carne, pois pódense facer un montón de elaboracións diferentes con eso. Unhas mini hamburguesas, de todo. Podes facer... É que hai, mira, poñen unha carpiña no Porto e ali se fai de todas as degustacións. E bien, había ata o ano que fun eu, vamos, ata 15 elaboracións distintas do peixe espada. Pois xa teñen que romper a cabeza para facer, pero bueno, cun produto, claro, tan bo e con tanto sabor, pois poden facer un montón de elaboracións. E facían de todo, pero eu quedei ca zorza, quedei impresionada, Pero moi ben, e despois, mira, a min gustaba moito cando vou así a un sitio e vexo unha festa desas ou un pobo que non coñezo, porque anda que non temos en Galicia povos bonitos, informarme. E estuve mirando a historia. Isto é dos anos 80, porque nos anos 80, mira, empezou... Bueno, ti xa sabes que me gusta moito contarche aquí. Pero que te informas moito, a verdade é que sabes moito, Sí, gustame moito. E isto era porque nos anos 80 empezou o cupo da pescada. E daquela, claro, empezouse a limitar, e dicían eles, bueno, agora que facemos? Se imos ao mar e non podemos traer a pescada que queiramos. E daquela, que iso, tuveron que buscar novos peixes, novas especies. E dai ben o peixe espada na Guarda. Que bo, que bo. Pois a verdade é que ten moito mérito, o dicía eu antes, que esta
esta xente do mar, non? Que, sobre todo, a máis estes que van aos peixes pelágicos, non? Que van a pescar a quenya, o peixe espada, o atún. Eu teño un primo que ainda acaba de chegar a terra estes días, que botan 4 meses fora da casa, sin ver a familia, sin ver os fillos. Para traernos estas cousiñas boas. Non vale calquera, para estar aí tanto tempo. A verdade que sí. Bueno, cousiñas, mira que cousa máis boa no truxo hoxe. Parecen de xoguete. É que parecen de xoguete. Son tenras, isto xa para comer así, son, vamos, maravillosas. Parecen estas levollas a miña nena para salir na cociñiña de xoguete, oiches? Pois eu nada, vou intentar non estropealas, vou solamente vou nas a cocer nada, un chisquiño e logo saltealas con un poquinho de mantequilla. Que se parece? Meter e sacarla máis. Sí. Eso, moi ben. Pois nada, eso gustoume moito, e a min empaparme, porque é o que ti dis, poñer en valor a esa xente, de verdade. Claro. Na Guarda hai a organización esta de palangreros, guardeses tamén que se di, e sei que teñen a flota de pescar o peixe espada máis grande de todo o mundo. Fíjate. Porque claro, son os que pescan. Aquí en Galiza temos unha flota, xa somos moi coñecidos pola nosa flota por todo o mundo, non? E que buscamos por donde podemos, por todos os mares do mundo, eses peixes, non? E a verdade que temos unhas lonxas tamén espectaculares, porque a lonxa de Vigo en ese tema deses peixes é das mellores de Europa, ou das máis grandes. É un espectáculo. Ver todo é un espectáculo. Non sei se foches algunha vez a unha lonxa desas, pero recomendo. A ti que che gusta aprender de todo? Sí, pois teño que ir tan grande, non? Eu coñezo aquí as do Pobo, en Malpica, en todo por aquí de arredor. Bueno, de miña zona, claro, que eu son da Costa da Morte. E daquela, todas esas pequerreches, sí. Maravillosa, mira que bonito, esa lonxa, a de Laxe tamén, calquera desas son... Aí teño que ir a unha desas grandes, espectacular. Pois son moi bonitas, merece a pena ir de vez en cando para coñecer e para ver como traballan os produtos que nos trae esa xente. Bueno, non trillo máis, A ver se che van pasar as cenorias. Sí, nada, xa ves que medio minutiño que estuven aí, xa llevou a apagar, e vou a saltear aquí con un poquinho de mantequilla. Xa teño o meu peixe, malas patacas no forno e nada. Daquela un marcho. Non precisas nada, No, eu creo que hoxe teño de todo xa, Pois veña. Pero agradezco, Si vexo que tal, douche unha chamadiña. Vale, perfecto. Pois a ver que topo hoxe. Moitas gracias, Isa. Veña, chao. Chao. Bueno, xa temos as nosas cenoiras, xa simplemente con este medio minutiño que lle demos, están fantásticas. Non precisan nada máis. Vamos agora a saltealas cun pouquiño de manteiga e un chorriño de aceite para que non se nos queime a manteiga. Vamos a darlle aí aos 6, 7, 8, aí estamos. Vamos a coller a nosa manteiga. Botamos a manteiga para que vaya derretendo. Isto para lavar. E un fío de aceite para que non se nos queime a manteiga. Vale. Nada, que vaya derretindo así como derreta, pois introducimos as cenoiras. Vamos a engadir xa un peliño de sal as cenoiras aquí, ahora que están húmidas, xa se impregnan do sal. Moi ben. Vale. Perfecto. Vamos a darlle un pouquiño máis. Aí está, ben quente. E botamos as nosas cenoiras. Vamos salteando as nosas cenoiras, vamos a engadir unha pelisca de pimenta que lle vai quedar moi ben. Nada, simplemente, sabedes que se douren un chisquiño con esta manteiga, con este aceite, e nada, xa teñen color, xa temos, vamos a apagarlle o lume, perfecto, e reservámolas neste pratiño para que non se sigan facendo. Vale, isto para lavar. Oye, permitídeme que me quedou a gana antes con Rafa de probar unha cenoira destas, Isto é... Boísima. É que eu creo que podemos facer un doce xa directamente con estas cenoiras sin botarlle apenas nin azucre. Vamos a ver que tal está o noso peixe, que creo que xa debe estar para sacar do forno. Vamos a preparar aquí para sacar o noso peixe. Vamos a sacar o peixe que xa está listo, xa está chamando por nós. Que pintaza que ten isto. Mirade. Isto...
que pinta, que peixe que temos hoxe. Bueno, vamos a recoller un chisquiño por aquí para empratar. Estas retirámolas. Vamos a deixar isto para decorar o meu pratiño. Vamos a limpar, sempre traballando limpio e recollido. Moi ben. Vamos a ver, temos por aquí un pratiño. Eso, noso pratiño. Vamos a coller esta espumadeira con moito cuidadiño de non queimarnos. Acaba de salir do lume e vamos a coller este peixe. Aparte é un peixe que ten moi pouca graxa, é un peixe que podemos consumir habitualmente. Seguro que os nenos é moi fácil que consuman deste peixe porque non ten espiñas, ten unha espiña moi gorda central que non se lle nota. Por lo tanto, é un peixe moi bo para que coman tamén os nenos de vez en cando. Vamos a poñer aquí na fontiña para toda a familia. Hoxe empratamos para toda a familia. Aí temos este que nos queda por aquí. Así. Vamos a poñerlle a nosas cenoiras. Aquí temos que lle vai a dar un pouquiño de cor, de sabor, este dulzor que teñen. Van a quedar, pero de maravilla. Sí. Un pouquiño por riba de todos os anacos, para que nos toquen a todos e non andemos ás pelexas. Aí temos. Moi ben. Xa. Un pouquiño máis. Estas podemos poñelas, se queremos, tamén aparte. Poñemos o noso pratiño aparte na mesa para que cada un se sirva as que queira. Seguramente que non van a chegar a nada. Bueno, só nos quedaría ir a pola nosa patata. Quedábanlle 2 minutiños, boa pola patata en prato e vémonos nun intre na mesa. Tomade nota, así se fai o peixe espada ao forno con patacas e cenorias de cores. Cortamos as patacas, especiámolas e metémolas no forno. Estendemos o peixe espada noutra fonte e botámoslle preve por ambos lados. Enfornámolo a 200 graus durante 15 minutos. Branquexamos as cenorias limpas e sen talo e despois salteámolas con manteiga. Empratamos o peixe cas patacas e as cenorias. Bo proveito! Non me diredes que non ten unha pintaza este prato de hoxe, Este peixe espada ao forno, con esta pataquiña, cas súas erviñas, e esta cenoira. A verdade é que hoxe o noso compañeiro Rafa portouse de 10, nos trouxe un productazo que vai de maravilla con este prato. Bueno, xa vedes, a fonte para a familia, para que iba todo o equipo, e este para min, para papá. Recordade que nos vemos mañán, e que paso lista.